Boas, esta conversa fai parte da programación da campaña de fronte de 2024 impulsada pola área de igualdade da Deputación da Coruña. Nada, e agradecemos moitísimo o espazo ao Concello de Cee por darme a oportunidade de poder estar hoxe falando cunha referencia para min como é Pepe Cabido. Eu son Priscila Retamoso, son politóloga, máster de Igualdade de Xénero e me dedico profesionalmente a traballar temas de educación afectivo-sexual e de igualdade entre mulleres e homes, con rapazada, con nenos e nenas, e con adultos tamén, para ver como podemos paliar algúns das consecuencias de vivir nun sistema patriarcal, inmerso no machismo, no sexismo, etc. E, hoxe é un luxo para min poder facer esta conversa cunha referencia para un tema tan importante como é as masculinidades, un tema que eu creo que vai me aportar moito e xa as persoas que nos escoiten hoxe tamén. Pepe? Ora, bo día. Moitas gracias por esas palabras, porque para min, ainda, a pesar da novidade de idade desta muller, desde hai anos é unha referente para min, traballo con ela a igualdade separando por sexos. Vou explicar previamente, porque creo que senón non se podría entender o que vamos a falar así agora, non? Antes de nada, tamén facer o agradecemento á Diputación da Coruña por contar con nós, o Concello de Cee, neste programa de Fronte 2024. Dito isto, eu son Pepe Cabido, son un profesor de filosofía que hai anos, aquí perto de Cee, no Concello de Muros, no IES Fontexería, se me ocurriu, xunto cunha amiga, separar os nenos por sexo, porque estábamos para traballar a igualdade, porque estábamos cansos de que nos espazos mixtos, esa reacción que hoxe, por desgraza, é máis visible, daquela estaba latente, non? E moitas veces non conseguíamos o obxectivo. Moitas veces, incluso, o que facíamos é separar máis os nenos das nenas, non? E, en certa medida, comenzamos, eu comecei, podo dicilo, con moito medo, moita inseguridade, porque alá cara no 2011-12 non había prácticamente material, era moi pouco, moi escaso, nin siquiera o tema estaba de moda, digamos, por dicilo así, non? E quedei impresionado como profesor que despois daquela levaba máis de 20 anos na docencia, nunca falara cos homes, nunca falara cos meus alumnos. É que non se fala igual, eu creo, cando están os rapaces por unha parte e as rapazas por outra. Eu, cando fago os obradoiros, tamén fago obradoiros mixtos, e o que me sae coas rapazas cando traballo a solas con elas e cando están en grupos mixtos é totalmente distinto. Claro, e a idea é simple. Desde o momento en que estamos socializados de forma distinta, desde o momento que nacemos, todos sabemos cando, antes das ecografías, a primeira pregunta que se facía é neno ou nena, non? O feito de ter uns xenitais masculinos ou femeninos vai a condicionar a nosa forma de vida. Vai nos a obrigar a ser dun xeito distinto, non? En todos os temas, non? Que podemos abordar hoxe desde o amor, a sexualidade, as condutas de risco, a como conducimos, a como bebemos. Calquer cousa que se faga nun espazo mixto vai ter unha diferencia moi grande con respecto aos espazos separados. E eu aí fui un consciente, e de hora, se queres, falaremos, como os nenos están orfos de discursos, de outros discursos, os nenos varóns, non? E como é necesario atender esa dor que precisamente creo que é o cerne, o lugar do seu odio, raiva contra o feminismo, que tampouco é, e nesto son optimista, non son todos, pero si é certo que son demasiados. Pois xusto eu creo que iso é unha das cousas que deberíamos empezar por comentar, non? Por que deberían ser os rapaces parte activa da loita contra o machismo, contra a violencia, porque eu creo que é unha pregunta que agora mesmo se están a facer, incluso aquelas persoas que non teñen tantas resistencias ou que esa resistencia non é tan literal, por dicilo de algún xeito, sí que é verdade que sí que hai como unha actitude de pasividade, de, isto que non vai comigo, a charla de igualdade non vai comigo. Creo que nese sentido tamén hai unha parte gañada que xa cando se paran é como que xa non poden fuxir
da situación. Ten que ir comigo e de feito un profesor home o que me vai falar. Entón como que apela máis a eles. Non sei se ti tes esa sensación e sobre todo que responderías pois, ou que respondes a eses rapaces cando che din, bueno, isto é faladeo coas rapazas, non é cousa miña. É certo que, bueno, o primeiro, por que é importante? Eu creo que esta palabra gustame usala, porque temos moito poder. Isto queda un pouco duro decilo. Eu como home teño máis poder que as mulleres. E a pregunta que me teño que facer é para que uso ese poder. Non sei se me estou explicando. Poder no sentido de que a miña palabra a un alumno non vai ter un valor que non ten o dunha profesora. Primeiro, porque considera que é unha interesada. E se é un home que ainda por riba non responde aos estándares de home, por exemplo, un home que sexa gay ou que sexa máis delicado, pois tampouco o respetan ou valoran a súa palabra. Entón, a pregunta que hai que facerse como homes, como pai, como profesor, como irmão, que podo facer eu como meu poder para o ben? Eu teño dúas opcións, facelo para o ben e a igualdade e o feminismo, ou continuar no modelo masculino que me fai moito dano a min. En este sentido, sí é certo que, tradicionalmente, pero isto non só os alumnos, non só os alumnos varóns, sino tamén o profesorado, e un exemplo disto é que poucos profesores homes participan nos equipos de igualdade, cando os hai nos centros, porque a veces non os hai, isto é tamén que o sepamos, pois, por que eles non consideran o feminismo como algo, non só unha prioridade, sino como algo que lle afecta a él como home. E isto sí que é certo que é algo que temos que traballar e que aí temos un erro. Entón, a miña primeira parte dos obradoiros que eu fago é precisamente demostrarlle como o feminismo protexe os homes, non? E destos, logo, durante a conversa, se nos dá tempo, podo poñer exemplos de como incorporo isto á miña praxe docente, como profesor, como titor ou mesmo como xefe de estudos, non? Como de alguma forma intento que vaya máis alá do ámbito educativo e que incluso permee nas familias, especialmente nos pais, nos modelos masculinos. Eu estaba agora escoitándote e pensando nunha frase que non vou citar a autora porque a verdade é que non estou segura de citala ben, pero sí que dicía que os homes non precisan gañar o espazo igual que sí que precisamos nós, senón que teñen que coller o espazo que xa a sociedade lles dá e convertelo en feministas, e o que queren é que avancemos. E creo que eso é un pouco o que buscas, non? O que procuramos cos obradoiros, que collan o seu espazo e vexan como facelo feminista, pero primeiro de nada hai que entender que é o feminismo. Temos que xenerar espacios de seguridade, igual que vos o feminismo nos ensinou a xenerar espacios de seguridade para vos, para as mulleres, tamén temos que xenerar espacios de seguridade para eses homes que non responden aos estándares. É certo que cada vez os hai máis, é certo que cada vez ves modelos de homes que son capaces de abrazarse, de mostrar a súa homosexualidade, de mostrar a súa feminidade, non? De ser distintos, non? É certo que isto está a pasar, pero aínda así sigue sendo moi difícil e, sobre todo, nos anos mozos. Entón, como se traballa o feminismo? Como empezo para dicirlles eu que o feminismo nos protexe a nós? Pois, basicamente, eu intento interpretar o feminismo como unha ética do cuidado, non? Como me ensinan as propias feministas. E entón, dicirlle como as mulleres, ao protestar pola súa situación de desigualdade, está a interpelar a min para que sea un herói, para que sea un novo modelo de herói. Non obviamente o herói de Disney, nin o herói das películas da... Ou que eles mesmos perciben, non? Porque cando eles falan, eu pola miña nai mato, eu pola miña irmá, se alguén di algo, lle parto a cara. Esa é a heroicidade, ou o amor, como entenden, o afecto, como entenden, pois se alguén se mete con algunha muller da miña familia, eu saio a defendela. Incluso utilizan como para atacarse entre eles, non? A mí me contan ás veces como, si para meterse comigo, pois din cousas sobre a miña irmá. E entón obríganme a saltar, non? Claro. É o pacto que hai entre os varóns, non? Todas as mulleres poden ser obxecto de desexo, non? O obxecto sexual, menos a miña mãe e a miña irmá. É un pacto entre varóns que nos explica moi ben o feminismo, non? Hai un libro moi bonito que se chama O contrato sexual de Carol Patterson, que nos explica iso. Pero a eles, que vamos ao práctico, basicamente, cousas a veces que son moi simples, non? Cando eles, o primeiro que entenden do feminismo é que o feminismo nos acusa a todos os homes. O feminismo nos fai violadores a todos os homes. O feminismo nos fai maltratadores a todos os homes. Entón, como se atalla iso? Pois, primeiro que o feminismo primeiro é falso. Primeiro podemos facelo como algo simple, é dicir, dame a fonte.
Búscame líos, búscame, entonces, como aí empezan a caer. Pero logo, sobre todo, na parte práctica, pois, porlle como exemplo, cando unha nai se separa dun pai e non pudo exercer unha profesión porque se dedicou ao cuidado, a maior parte de nenos quedanse ca nai, isto dincho todos os nenos, eu que diría que a miña nai, casi todos, a maioría, obviamente, hai excepcións, a pensión que reclama o feminismo para esa muller que se dedicou e fixo un ben social, obviamente vai retribuir en ti como fillo, como home, non? Pero hai outro elemento moi interesante, e aquí remato, que é sobre todo esta idea de que el feminismo piensa que los hombres, digo, poño exemplo, fago moitos xogos deste tipo, digo, ás 3 da mañá te vas por un parque, pois bueno, pois hoxe estamos aquí en C, por aquí, e pode ser de noite, e como home podes sentir medo cando escoitas unhas voces, non? Non, somos homes, pero podemos sentir medo, non? Digo, ya así un poquinho para bromear e enganchalos. E según te vas achegando a esas persoas, pido vos sinceridade, que preferides que sexan homes ou mulleres? Todos contestan, obviamente, mulleres. E a razón por qué? Porque cos homes, e dincho eles, non? Pode haber un conflito. Entonces, a pregunta é, acabas de dicir o mismo que dis que din as feministas. O sea, tú estás dicindo que todos os homes son violentos. Obviamente non o son. Pero a probabilidade de que a mí me violente alguén é dunha porcentaxe casi do 100% de que sexa un home, non? E non unha muller, non? Entonces, esta é a idea, e logo a partir de aí outros elementos da toxicidade, se queredes, se nos dá tempo, de como ser home a la antigua, ser home heteropatriarcal nos mata, non? Nos pon en perigo. E por eso morremos máis. Digo unha frase que a veces é un pouco incómoda, non? O patriarcado mata máis homes que mulleres. E o feminismo nos quere protexer desa morte. É dicir, porque somos axentes do patriarcado, pero tamén somos víctimas do patriarcado. Que é importante que digamos isto tamén, porque eu creo que sí que hai unha intención, especialmente pois de parte da manosfera, da androsfera, non todos estes novos medios de comunicación, en lanzar esa mensaxe dunha suposta guerra dos sexos, que eu sempre digo, mirade, se isto fora unha guerra dos sexos, non andaría eu tan preocupada, porque as mulleres somos o 51% da poboación, malo sería. Isto vai moito máis alá. Hai moitas mulleres que sosteñen ou que temos sostido discursos machistas e hai moitos homes que poden ser aliados neste sentido e está moi ben que yo digamos, que entendan que non é unha sentencia, que teñen unha capacidade, que teñen un espazo dende o cal tamén poden ser útiles para a nosa loita e aparte máis felices, non? Que ao final creo que é o que nos importa a todas. Ese é o obxectivo, é dicir, realmente o da guerra dos sexos creo que é moi importante porque está, e hai que tratalo, hai que abordalo, hai que dicirlle cousas tan obvias como, pero tú non crees que unha feminista ten un fillo? Como vai pensar que o seu fillo é un violador ou un... Tú non crees que unha feminista ten unha parella? Pero tú non vai pensar algo tan simple. É dicir, tú pensas por ti ou queres que pensen por ti os outros, non? Entonces, pois, un pouco a idea de todas estas intervencións que fago durante un ano nun curso educativo e que xa teño incorporada incluso nas miñas aulas, é pensar que un machista ou unha persona que se opón ao feminismo é tonto. Non só é malo, sino que é tonto. E unha persona pode querer ser mala, pero tonta non. Non, entón, pois, de forma obviamente afectiva e cariñosa, pois, fagolle chegar a lugares onde eles mesmos se dan conta de que o que están pensando non ten moito sentido, non? E entón, pois, por eso é moi importante o que acabas de nomear, non só dicirlle a cara onde vai, cara onde vai un neno, non? Cara onde vai un modelo malote, por exemplo. Pregúntolle cousas como fixadevos, suelo facer un cuarto deso, e máis, podese facer en calquer lugar, pero cuarto deso, e pregúntolle, mirade para atrás, quen non vai titular? Quen nos falta aquí? Entón empezan a dicir nomes desde primaria, e a maior parte de nomes son homes. Porque eles creen que as mulleres son máis intelixentes. Isto dincho, nos obradoiros, non? E digo, non son máis intelixentes, temos o mesmo cerebro. Cal é o problema? Que a ti, ou a ti, ou a ti, cando te portas mal, ou cando tes un parte, ou eres un campeón de la violencia ou de la agresividade, o normal é que cando salgas do instituto, os compañeiros, eu chamolle así de forma de broma, os machinazis, os que controlan a túa masculinidade, vanche dar palmaditas. E tú te vas a subir no grupo de machos, no grupo de homes, tú vas a subir enteiros. Pero, obviamente, mañá vas a repetir esa conduta porque te reforzada. Quen non vai titular ti? Quen vai acabar nun traballo ou nunha formación menor ti?
Quen vai acabar frustrado porque non consigue os obxectivos que lle propón o patriarcado? Ti. Que suele pasar cando unha persona está frustrada? Por moitas veces realizar conductas tóxicas, alcoholismo, E tamén é brutal cando son conscientes de esa mirada externa. A mí me ten pasado pois iso en algún obradoiro, sobre todo cando tes tempo, non, para poder traballar, porque a verdade é que a veces pois a través de accións puntuais é moi complexo pois chegar a que eles cheguen aos niveis de confianza como para poder falar, porque ademais a eles lles custa moito máis neste sentido que elas, evidentemente. Pero sí que me ten pasado algunha vez de chegar a confesar que é moi cansado. Pois o rollo de estar sempre pensando, e me dicía este rapaz que cando falaba había unha parte do seu cerebro no que ele estaba pensando como facer a broma, porque dende que era pequeno, dende primaria, el era o gracioso de clase. Entón, a partir de ese momento, esa é unha careta coa que el vai estar durante toda a súa vida. Entón, el estaba na clase, que era precisamente de cuarto da ESO, con este punto de estou a escoitar, pero tamén estou pensando onde podo meter o chiste para que todo o mundo se ría e estea tal. E dicía, pero claro, hai veces que eu teño malos días, ou hai días que non me apetece facer isto, pero eu xa sinto que é como unha presión, que xa todo o mundo vai estar, que te pasa, non sei, é como unha presión que el se puña, non? E entón dicía que como que iso lle impedía estar atento de verdade á conversa e de verdade como que deixarse levar. E foi unha reflexión, bueno, o felicitei moito realmente, porque primeiro por facela e segundo por compartila. E nun espazo mixto. Nun espazo mixto. Que é moito máis difícil. Moito máis difícil, claro. E levounos máis tempo, xa te digo que foron varias sesións, non? Pero pois me pareceu moi valente e ademais me fixo ver, e creo que tamén a todas as súas compañeiras e aos seus compañeiros, tamén o duro que é cargar con esa careta. O feito pois de ter que estar sempre pensando nesa mirada externa todo o rato, sen poder darte tempo de introspeccionar, de pensar que o que ti pensas, independentemente do que pensan os demais, tamén unha carga durísima da que temos que falar xunto cos privilexios dos que moitas veces falamos. Tamén hai que falarlles dos custes da masculinidade que mencionabas antes, claro. E desa mirada externa permanente que é un agobio vivir con ela. É un agobio e sobre todo un perigo incluso. O do que falaba antes, e xa por enlazar con isto, ese modelo malote no instituto é a causa do fracaso escolar. Por iso o fracaso escolar é masculino, non? E podemos poñer máis exemplos, non? Pero sí é certo que os nenos teñen un sufrimento e os nenos un pouco distintos, pero tamén os malotes non saben como sair deso, non? E eu digo esta frase, que non teño un estudio científico feito, pero sí da vivencia, son 30 e pico anos no ensino. Empirismo. Claro, un empirismo real, non? A maior parte dos nenos que se portan mal ten que ver ca figura paterna. Ten que ver ca falta de afecto paterno. Poño a veces incluso exemplos do meu pai, que o meu pai era un bo pai, pero o meu pai non sabía dicir quérote. Non é porque non... E aprendeu de maior, e de maior sí que non lo dixo a todos, non? E entón esa palabra pois foi sanadora, non? Cando os nenos, a parte do obradoiro máis dura, que tú dis que sufren porque non son como queren ser, non? Realmente ese así un pouco o resumen, non, do que expresaches moi ben agora, non poden ser como queren ser, non? Pois en gran medida o momento do obradoiro máis complicado, non, é cando lle preguntas pola figura do pai. Entón, fagolle unha relación como é o teu pai, cantas veces che di que te quere, cantas veces te abraza, que eres a persona máis importante do mundo, que faría todo por ti, etc. Ou que che di o teu pai. Se che pegan, se che faltan o respeto, non consigues que che falten o respeto, etc. Entón, estas cousas, aí nese momento, aí as risas e as bromitas do inicio do obradoiro se van todas. E aí nas caras, as caras sí que son o espello da alma. Claro que ser home é un privilexio. E é certo, e iso costa, daí a reacción. Loitar contra o Franco é fácil, porque Franco é o problema. Loitar contra o patriarcado non é tan fácil, porque eu tamén formo parte do problema. Entón, é unha introspección un pouco complicada para nós. Se tú lle ensinas esa ferramenta, os rapaces van a agradecer, por exemplo, desde chamarlle tío ao pai, explicarlle ao pai. Non sempre é fácil isto, non digo que sea doado, pero temos que incorporar nos centros educativos, temos que ter esta valentía, esta osadía, como homes, falarlle a outro home da necesidade do afecto ao seu fillo, todo o que ten que gañar. Obviamente isto pode ser facer de forma epistémica, a nivel científico. As universidades americanas teñen un medio estudiado e hai
centos de informes de como un pai igualitario fai que a súa filla e o seu fillo teñan un maior éxito social. E por aí hai como hai que protexer os fillos, non? Eu cando fixen unha corrección por este tema e vos conto unha anécdota, porque creo que é importante así a veces... Me parece ben, porque ademais así podemos rematar como esta parte da conversa con esta anécdota. Pois sí. Unha vez un neno, podía ter centos de anécdotas como se aplica isto, pero vou poñer esta, porque creo que foi das primeiras que usei na miña vida. Un meniño gravou uns segundos dun vídeo dunha profesora e dunha alumna nunha clase, se grava aquí un cachiño, e subiuna a unha páxina pornográfica. O feito xa de subila, pois obviamente, xa é unha falta, non? Pero ademais, sobre todo, o título. O título era realmente ofensivo, porque esta profesora, pois, era unha persona grande, moi agradable, moi simpática, pero, bueno, digamos que tenía un estereotipo máis achegado á masculinidade que á feminidade, non? Unha persona, pois, forte e eso. E entón puña o machirulo, abusa dos seus alumnos, algo así, non? O que facía era un título destos que pode haber na pornografía. Entón, cando descubro isto, descubro que toda a clase o sabía durante unha semana, descubro que había 4, e isto é moi importante, que eu quero poñer atención, había 4 ou 5 4 creo que eran, que estaban con el cando subiron o vídeo, non? E logo estaba o axente, non? O que subiu o vídeo. Entón, eu fixen unha corrección triple. A toda a clase polo silencio, non? Entón, pois, bueno, quedaron sin entroido. O silencio cómplice. Un quedebrín deixeino sin entroido, o cal me costou un pouquiño, non? E segundo, e aí onde quero ir, a eses colaboradores necesarios. Eses nenos que non foron disidentes, que non dixeron, mira, é que os fillos desta muller cando vexan isto van sufrir. A mãe desta muller cando vexa isto vai sufrir. Ela vai sufrir, só vamos a provocar sufrimento. En vez de aplaudir e reírse, non? Como facemos a veces os homes, pois en grupos, pois falando de outra nena, ou falando a complicidade, ou exactamente esa complicidade masculina, ou indo a prostitutas, como van moitos homes. Este tipo de cosas hai que empezar a falalas, porque lo que digo para fora é moi importante, o modelo. E entonces, que pasou? Obviamente viñeron un grupo da súa familia e non entendían ese castigo. E eu rematei dicíndolle, despois de, bueno, de unha hora moi tensa, podedes imaginar, dixenlle, ainda que non o crean, eu estou protexendo os seus fillos. Se alguén non lle di hoxe isto, ainda que tuven que escoitar frases como moito sufrín os seus homes, esa frase tuven que escoitar, pero protexe o seu fillo, porque se hoxe non lle explico a consecuencia do seu acto, mañá vai non facer en Santiago de Compostela ou en Vigo, na Coruña, nun piso de estudiantes, e ao mellor dá un paso a maiores gravando outro tipo de relación, e en lugar de estar con Pepe Gabido na xefatura cunha medida educativa, estará nun tribunal de menores, ou nun tribunal xa non de menores, porque xa será maior de idade. Ou tendo que convivir con esa realidade e con toda a culpabilidade que... Pois isto hai que incorporar nos centros, este tipo de miradas e olladas, e con esa culpabilidade que seguramente non desaparece. Pues creo que aquí podemos facer un punto e aparte da conversación e seguir un pouco nun ratiño vendo como abordar iso tamén na aula, dende a educación afectivo-sexual e en xeral, non? De como podemos facer para que isto sexa unha realidade en todos os centros, non soamente naqueles que teñan a sorte de ter a Pepe Cabido. Claro, eso sería o ideal. Retomamos a conversa, que ademais eu creo que estaba nun punto moi interesante, que estábamos falando pois un pouco de como abordar isto dende as aulas e un pouco retomando pois unha das demandas que hai actualmente, que é esta necesidade de educación afectivo-sexual, tamén de como darlle novos modelos aos rapaces e un pouco ir pensando agora que xa temos un pouco diagnosticada a situación, que soluciones podemos dar, que soluciones prácticas ou por onde tiramos, non? Para arranxar isto. Bueno... Cal é a receta máxica? Este é o tema. Lembro a primeira vez que empecé cos obradoiros e a miña compañeira chegou a clase e os rapaces estaban revolucionados e dicían, Dios, que queren volver, que queren volver, queren volver. Pero tú que lles das? Que lles dis? De que lle falas?
E como en principio había como a broma de que era separado, cada unha falaba de cosas distintas e había como un secretismo que era así un pouco xogo para a motivación, para Claro. que estivera no Obradoiro, pois ao final teve que dicirlle de sexo. Esta é a palabra. É dicir, obviamente, este é un elemento que eu teño aí para enganchalos, e sei que non se me van, non? Entón, cando digo isto, por que digo isto? E teño unha explicación, non? Os homes recibimos, non sabría calcular, pero miles e miles de mensaxes de sexo. Ten sexo, ten sexo, ten sexo, ten sexo, non? Os homes recibimos mensaxes de sexo en función da cantidade, non? Nunca da calidade, non? Incluso o que entendemos nós por calidade dista moito do que é un sexo de calidade, non? Entón, pois, obviamente, o sexo sigue sendo un tabú na sociedade e nas escolas. Algo avanzamos, pero tampouco hai unha boa educación sexual. Dito isto, eu non sou sexólogo, eu falaba de sexo como home educado nunha sexualidade masculina. E, obviamente, teño unha formación, autoformación, vamos dicir así, diría cursos, non? Entón, este era o tema, non? Entón, ora, se queres, digamos un pouco como abordo isto. A min é que me interesa moito, porque eu, precisamente, cando entrei no feminismo, foi de man dunha profe de filosofía, que foi Chis Oliveira, que foi unha pioneira en traballar precisamente estes temas, non? E ela dicía, claro, unha referente miña. Ah, sí? Fíxate. Sí. E de moitas e de teño unha moitas. anécdota tamén dela, se queredes. Hai que invitar un día a unha destas Sí, conversas. sí, Eu creo que podría ser moi guai. E Sí. unha das cousas que ela falaba, ela era profesora de filosofía, e ela dicía, o sexo dos anxos non interesa tanto, pero pode abrir a conversa pois a falar da sexualidade, que entendemos por sexo, que non entendemos por sexo, cales son pois os nosos desexos, cales son os nosos esquemas, os nosos patróns, a quen seguimos cando temos determinados discursos, que estamos replicando, que queremos replicar e que non. E o certo é que non hai outro espazo, porque as familias síntense incómodas agora de abordar o tema. Os medios de comunicación sempre o abordan, no caso das mulleres, pois a través das películas románticas, sempre todo idílico, perfecto, sempre cunha dictadura da beleza cara a nós, sempre nós preocupadas por como gustar, por como agradar, por como conquistar, sen que se note, sempre pasivas, sen que sexamos demasiado activas, sen que se note moito que nos mola, e eles, pois a través das películas de acción, a través da pornografía, a través de conversas entre eles nas que efectivamente o centro está na cantidade e non na calidade, nunca nos sentimentos propios, senón en cantas. Agora falan de kilometraxe incluso, de cantos kilómetros ten a tía coa que estiveches, referíndose... Poñenlle números. Exactamente, se eres un 7, podes aspirar un 8, un 9, un 10, tratando como a seres humanos como iso, como números. Como obxectos. Como obxectos, totalmente. É brutal este xeito de relacionarse e realmente non tes ningún espazo onde construir un discurso alternativo, onde pararte a pensar simplemente, senón que é o que escoita, é o que dei a xente do teu redor e de algún xeito pois é tamén o que ti replicas. Simplemente o espazo, a capacidade de imos falar disto e vamos a darvos o tempo para que nos paremos a pensar que o que queremos o que non, que escoitamos e que non. E eu creo que é moi interesante xa solamente o espazo. Logo, as cousas que saen aí son impresionantes, pero solamente a proposta de imos falar de sexo xa te remove todo, porque é algo que está super presente, especialmente na adolescencia, tamén na adultez, pero bueno. E logo non se trata en ningún sitio, polo menos non dun xeito serio, ou polo menos non dun xeito humano. Claro. Sí, a ver si damos resumido así un pouquiño todo isto, porque isto, digamos, é o cerne, é un elemento casi máis importante que hai que tratar cos meniños nestas idades, non? Porque están totalmente perdidos, non? Perdidos porque non os educamos, como ti ben dis, nin a familia é unha fonte de educación sexual, nin a escola, con todo respeto a moitas prácticas que se fan nas escolas e que son moi boas, non? Pero sí é certo que hai un aire de familia en moitas prácticas que ven o sexo como un perigo. É dicir, hai que advertir aos nenos dos perigos do sexo, que hai que facelo.
Eu, por favor, non quero criticar a esas persoas que están facendo unha labor encomiable. Pero o sexo, para un meniño, e unha meniña, pero agora falo dos homes, os 15, 14, 16 anos é outra cousa. Non é unha práctica de risco para eles, que hai que traballala. É o que queren facer, é o que lle dá sentido á súa vida. Como home, decíamos antes, os nenos teñen unha dos ítems do que te fai ser máis ou menos homes é, obviamente, o número de relacións sexuais, a cantidade de relacións sexuais, non? Moitas veces pensamos, cando falamos cos meniños, e lle fago unha pregunta, a pregunta que lle fago, que se espera dun home no sexo, non? Oriento un pouquiño, porque son a veces non me escriben, e o que teño aí escrito, teño unha pila de folios, de miles de meniños. Material cualitativo de investigación. Sí, non teño tempo para facer eso, pero claro, pode asustar. O que din pode asustar. Pero ao mesmo tempo, e onde quero ir eu, pode asustar e quero mandar unha mensaxe de tranquilidade. En que sentido? Que non van facer eso que din. Obviamente son a primeira xeración da historia da humanidade que está porno educada. Eu non quero tampouco centralo só no porno, porque parece que o problema só é o porno. Non, o problema é un modelo de educación sexual que tamén tiven eu e non tiña porno. No? Donde o home leva o poder nas relacións sexuais, é un problema de poder, de dominio. Empezamos a falar por isto, que é un problema de poder, e sigue sendo un problema de poder. Que pasa? Que agora sí é certo que hai un maior problema na medida en que se nos presenta unha serie de material, non? Que é a pornografía, donde lo esencial non é o sexo, sino a violencia. Iso que a mí me preocupa. Entón, esa asociación de sexo e violencia. Entón, os meniños hai que protexelos desto. Non protexelos, eu non vou falar de prohibir aquí nada. É dicir, porque eu creo que a pornografía existiu sempre na historia da humanidade, desde a época greco-romana. Non, o problema é que isto non lle podemos chamar, obviamente, educación sexual. Isto é educación violenta. Violentar para exercer o poder. Entón, creo que os meniños necesitan ser escoitados. As preguntas que me fan, porque unha das preguntas que lle pregunto ao final é faime unha pregunta sobre o sexo. Son nenos que a maioría, aínda que temos unha imaxe de que son moi temprano nas relacións sexuais, non tiveron relacións sexuais. E teñen un medo atroz. Que sale neses obradoiros? Teñen que ser plusmarquistas mundiais da erección eterna. A mí gusta dicir esta frase porque, claro, temos que ter imitar ese modelo que les ven. Entón, realmente, son víctimas tamén. Hai unha parte de víctimas, a eles tamén lle digo, como moitos nenos que polo exceso de consumo de porno moitas veces xa están en psicólogos, non? Ou non son capaces de ter unhas relacións normais. Hai que dicirlle cousas aos nenos que vos parecerá moi simple, ou che parecerá moi simple, que é tan importante a lingua ou a man para unha relación sexual heterosexual como os órganos sexuais. Estos nenos, cando escoitan, quedan así como, sí, como que lo sé, pero non, hai que deconstruir iso, hai que dicirlle que as mulleres incluso non necesitan ni siquiera a penetración para ser felices, para pasalo ben. E tú non tes ningún mandato. Non tes que ser un herói do sexo. Non tes que ser a mejor persona del mundo, non? Primeiro, porque ademais, non? Digo, a mejor persona del mundo, digo, eso sí, no ámbito ético, pero non nas relacións sexuais, porque eles teñen ese medo, e ese medo leva a ter logo moitas veces prácticas incorrectas para eles mesmos e fan dano, non? Creen, incluso, aí donde que traballo, poño un vídeo sobre todo sobre o consentimento, porque hai unha idea, e sigue habendo, e hai que deconstruíla, de que os homes temos máis ganas de sexo que as mulleres, non? Isto chodín tamén elas, Sí, eles tamén. Que eles teñen necesidades, entón, claro, pois para que non rayen, claro, negocian, non? E entón, bueno, pois non quero o coito non, pero outras prácticas, sí. Outro día me dixeron así, tal cual, rollo unha felación, pois se la chupo e así xa está. E como, e onde está aí o teu desexo? Que eu lles preguntaba que querían facer elas, e como, non chegaron a preguntar, o sea, a preguntárselo a sí mesmas que era o que elas querían. Non entra en discusión ese, porque non hai espazo para pensarlo. Lo que decían, non me molestou. Entón, non me molestou, igual está ok.
Se non me molestou ou non me fixo dano, entón é que vale. Pois que importante é que lle fagas por menos esa reflexión, non? De Claro, que é o que quero eu. paremos un momento, pero espérate, e ti que querías, e ti que buscabas? Porque tamén vai ser difícil para eles averiguar que o que queremos se nós nin sequera nos fixemos aínda esa pregunta. E logo está, unha vez que cambiamos ese marco, está o seguinte, que o divertido é buscalo xuntos. Eu te digo, o prazer está, non precisas a outra persoa para o prazer, non a precisas. Ti podes, ese orgasmo que tanto nos preocupa, podes acadalo sen esa outra persoa. Se inclues a outra persoa, a inclues como persoa, non como obxecto. Ten que aportar algo. Entón, o guai é que ides descubrir xuntos que vos gusta a vos os dous e a ninguén máis, porque non hai unhas recetas máxicas. Fíxate que hoxe en día pois están como, pois hai mogollón de post de como facelo ben, de que postura do Kama Sutra pode ser máis guai, hai como unha carreira de obstáculos, unha carreira atlética como a que dicías ao principio, que lles impide disfrutar do bonito da sexualidade, do guai que é o descubrir, que é o non saber, que é o que cada persoa sexa un mundo totalmente distinto. Eu intento como tamén vendelo iso non dende un punto de vista de erotofobia, senón o contrario, como eses discursos, a pornografía vos evita, vos está impedindo descubrir a sexualidade dun xeito máis chulo, máis luminoso, e o uso do preservativo e a protección tamén entra dentro diso, entra dentro do prazer, porque se eu estou tendo unha relación sexual pensando, madre mía, oxalá que controle, como me dixo que controlaba, porque senón, que vou facer? Hoxe é sábado, mañán as farmacias pechadas, cando foi a última vez que me vou a regra, para ter eu claro, non sei, e el tamén, teño que controlar, que non se me vaya la olla. Entón, unha parte do teu cerebro non está o que está. Unha parte do teu cerebro está noutra cousa, noutro lugar. Que chulo sería? Pois mira, co preservativo ti xa te podes esquecer deso. Xa non hai perigo, xa non hai embarazo, xa non hai que correr á farmacia, xa non hai que controlar nada. Solamente está a procura do prazer. Se a outra persoa está pasando ben e se eu estou pasando ben. Iso é o chulo, vendelo como, e non como o perigo, como inminente, non como os casos dramáticos, senón como unha procura máis do prazer, un ingrediente máis. Un lugar de medrar. A sexualidade plural e divertida, e sobre todo chamolle, igual que falamos no feminismo da corresponsabilidade, é cosexualidade. É dicir, digo así, é dicir, que o outro, no momento en que che permite o acceso ao seu corpo, merece un respeto, merece un afecto, aínda que sexa unha pura relación sexual, aínda que non lle coñezas o nome a outra persona. Ese xesto é tan bonito, e é tan humano ao mesmo tempo, que nunca pode estar exento do afecto e o respeto, aínda que sexa puramente placenteiro. E non medio amor por claro, medio, efectivamente. Non ten por que ser unha relación de parella para iso. Iso é moi importante porque senón escapan de ti, fuxen, non te creen. Claro. E nos nenos tamén é moi importante ese mandato, para liberalos dese mandato que falaba aí un segundiño, e logo sí que é moi importante o modelo que eles transmiten. Entón, aquí sí que, eu creo que aquí, por exemplo, poño un vídeo sobre o consentimento, e hai un momentiño do vídeo que un grupiño de rapaces, son entrevistas a nenos, e hai un momentiño que un usa en plan simpático entre o grupiño, es que, bueno, falan de las relaciones sexuales e as drogas, o alcohol ou drogas. Bueno, se la emborrachas é máis fácil, dice un así, un neno de 15 anos así, para facer a bromita. O outro día nun obradoiro, reíronse e aplaudiron eso. Eu son tranquilo, dicen eso, todo logo cambié, puxen outro vídeo, e ao final, logo si son tranquilo, pero logo digo, bueno, entonces acabadesme de decir como homes, que vos me transmitides, que como home, eu cando algunha das persoas que vos queredes, a vosa mai, este borracha, que calquer home a viole. Estas cosas hai que dicirles. Ese mensaxe que me estás dicindo, que ten que facer un home ante unha persona que está en esa situación? Claro, tenemos que cuidar, que é o que me dio o feminismo. E se non, ti estás poñendo en perigo. Se tú non eres disidente, se tú non cortas isto, se tú te ris con estas cousas, se tú transmites estes vídeos ou reproduces ou os compartes, estás poñendo en perigo as persoas da túa vida.
É dicir, e iso, os homes, por eso o feminismo nos interpela a nos como homes. E logo hai algo tamén que é especialmente importante, que tamén falo do que é da prostitución. E iso, eu cando digo, non é el porno o problema. O problema, e perdona o que vou dicir a mí a alguna xente, porque vos quito mitos que temos na cabeza, é Disney. Claro, totalmente. Hai escenas, que supoño tamén Disney ou calquera outra compañía, non teño nada especificamente contra Disney, pero Aladino, a película de Aladino, ves ao protagonista escollendo varias mulleres. Eso, polo, nunha barra americana, nun lugar de prostitución, é exactamente o mismo. O neno con 4, 5, 6 anos escolle a muller como algo cosificado. E podía poñer moitos máis exemplos. Sí, a min se me Desde ocorreu Mulan, xa non de Disney, senón tamén rapaces. Eu sempre nos obradoiros con primaria hai un clip que levo para traballar os estereotipos que é Peppa Pig. Fíxate, e se parten e lles encanta. Pero logo teño outra diapositiva que paso rápida e solamente a poño se me deteñen, que é sobre unha serie de la que se avecina. A poño a propósito porque así sei máis ou menos detectar na aula se miran eses contidos ou non. Entón a paso rápido, jaja, e se empezan a rir. E entón cando a paro, dixo, mirade, que isto se me colou aquí. Miraches esta serie? Con 7, con 8 anos, todos miraron esa serie e se saben o diálogo de memoria. E eu lles poño esa escena en concreto que son todos os homes da serie, ou case todos os homes da serie, nunha pizarra dicindo pros e contras das mulleres. E entón encontras, son controladoras, son celosas, son pesadas, pero nos pros atopan un pro, que é o sexo. E poñen así, sexo. E entón se rin. E cando paramos, pois eu lles digo, como vos fai sentir? Non lle pregunto que o que opinan, porque o que opinan é que é moi gracioso e que jaja. E digo, como vos fai sentir isto? E entón os rapaces, pois, xa ven por onde vou, entón algún me dixo, pois, a min me fai sentir risa porque é de broma, a ver, non sei canto. E entón lle tocou unha nena, e di a nena, pois a min me fai sentir mal, me fai sentir como se fora unha cousa, como se os meus compañeiros non viran en min soamente iso. E entón outro rapaz falou o seguinte, pediu a palabra e dixo, a min tamén me fai sentir mal porque eu non quero que as miñas compañeiras vexan isto. E a partir dese neno, moitos nenas e nenos empezaron a tomar a palabra e a dicir que a eles tampouco lles gustaba. E este neno, o primeiro que falou, volveu a pedir a palabra para dicir que agora a él tamén lle facía sentir mal. E evidentemente se premiou eso na clase, non? Pois que ben, porque o punto tampouco é que nos xere rexeitamento, sino que escoitar a outras persoas nos faga reflexionar. Ten máis valor aínda ter ese espírito crítico, non? E ser capaz de dicir, pois pensei mal, e agora que escoito os demais, agora que practico a empatía, remodelo, non, ese xeito de pensar. E iso é moi previo á pornografía. Bueno, moi previo non, pero é anterior en todo caso. Claro que a pornografía nos di, como ti ben sabes, que o home ten que ter sexo por placer e a muller por complacer, non? Eso é o resumo do guión, de calquer guión. E a insistencia tamén, que me parece interesante. Pero o tema está no antes. Está no antes. A violencia sexual e el dominio do home sobre a muller estaba xa na familia. En calquer familia nos podemos pensar este tipo de cousas, pero faime... Ou en Disney, ou seja, en Disney tamén é iso, non? En Disney, pero constantemente. Hai vídeos, vos invito a que vexades un vídeo sobre Disney e a masculinidade, que está nas redes sociais, moi interesante, que aborda isto. E remato. Creo que, además, dixeches unha cousa moi interesante, que son o sentido dos obradoiros con respecto aos homes, non? E que valiente ese rapaz que nun espazo mixto dixo eso, porque tamén salen nos espacios de homes e uns se acusan aos outros, entre comillas, de si tú me chamaches gordo, tú, ese mito da temedeza masculina e ese dolor entre homes, non? Claro. O noso obradoiro pretende advertir aos malotes de onde van, pero tamén a estes que están sempre calados e non poden falar, que son distintos. Esa maioría silenciosa. E terceiro, que hoxe non tivemos tempo de falar, tamén o colectivo LGTBI. Tal vez de todos os homes distintos, os que máis sufren, non? Pois son aqueles que non cumplen o patrón heterosexual, non? E entón estes nenos, cando eu lle falo, porque eu falo igual que falo a nivel teórico, falo da miña vida, falo do meu pai, da miña familia, das miñas relacións sexuais, do que fixen ben e mal, é que eso que hai que ir aí, hai que recoñecer para que eles te queiran. E logo tamén si falo das miñas relacións co mundo gay, non? Entón, cos meus amigos,
con os meus amigos, como fun homófobo, sin querelo, cando vivía con eles e non tiña normalización das súas relacións, e cando empezaban, pois, me puña, sempre digo de broma, como un gato cando ve un can. Pero logo, como pouco a pouco, eu fun normalizando esa situación, estou falando dos anos 90 xa, e a día de hoxe a eles lle digo que eu vi con homes como heterosexual e non son gay, que me dan masaxes, cosas deste tipo, como o corpo masculino está prohibido. Non hai dous homes que podan dormir abrazados. Dos homes heterosexuais, o día que lle morra vai a un e que dorma abrazado para cuidalo, para querelo. Iso é imposible. Nas mulleres sí, os homes non temos eso. Pois como de alguna forma eu liberei o meu corpo, e obviamente non pretendo construir gays, ni moito menos, pero sí é certo que eliminar a miña homofobia, e se elimina a miña homofobia coa vivencia, coa empatía e coñecendo outros modelos de nenos, porque eses modelos de nenos, eles mesmos fanos sufrir. Claro. Moito. Entón hai que explicarlle ese sofrimento que eu vin e ese sofrimento que teñen na aula. É raro que algún neno, pero xa os hai, no Obradoiro, de alguna forma, saia do armario, non? Pero si é certo que existen. E xa remato. E algo moi importante, que además que ti dixeches moi ben, facemos unha enquisa moitas veces en segundo batch, e é curioso que a maior parte de nenos din, eu nunca fixen algo que sexualmente que non quixera. Ni nunca obliguei a ninguén a facer algo que nunca quixera. Esta segunda parte é falsa. Porque a maior parte das nenas, cando facemos a enquisa ás nenas, hai a veces entre un 30 e un 40% de nenas que din que xa fixeron prácticas sexuais, como ti acabas de nomear, pois, porque hai que facelas. Claro. E iso podese cambiar, porque, sobre todo, nos vai facer máis felices os dous, a elas e a nós. Eu creo que isto é un punto relevante para rematar tamén a idea de que, bueno, igual que a desigualdade se aprende, tamén se pode desaprender. A ser home. E a ser home. E a ser home tamén se pode... Debese desaprender a ser home para aprender outra forma de ser home. Hai outras formas de ser heróis, e non son Clint Eastwood. E ademais é unha venta de oportunidade para os rapaces, non estar obrigado a ser ese home que se pon en perigo permanentemente, que ten que abusar das drogas, do alcohol, de calquera outra, de conducir rápido, de facer estas cousas, de estar todo o rato pendente desa mirada externa para poder ser, senón que ten aí a oportunidade de descubrirse como ser humano. En ese sentido, vou mandar unha mensaxe positiva, que a pesar desta reacción contraria ao feminismo, levamos traballado moito nas escolas pola igualdade, o feminismo leva traballado, e si é certo que cada vez se detentan máis condutas machistas e o que hai menos permisividade. E esa mensaxe que creo que queremos, que isto vai gañar. Tardará máis ou menos, como todo proceso revolucionario sempre ten a súa contrarrevolución, pero isto vai gañar simplemente porque é unha obriga ética e un imperativo democrático. O sea, non hai outro camiño que a igualdade. Pois para sumarme a esa forma de rematar, eu diría que xa estamos gañando, non? Porque cada rapaz deses que fala, que é capaz de posicionarse, eu creo que vale a pena todos os esforzos e todo o que estamos a facer para poder avanzar. Eu sempre os digo, oxalá, a miña aspiración é que todos os rapaces da aula sexan capaces pois, de facer este proceso de poder repensarse e de poder ser máis libres. Pero aínda que só consigamos cun só rapaz, a mí xa me vale a pena. Sí, paga a pena, sí. E moi importante o que dicías ti antes, temos que buscar outras formas de educación sexual nas escolas. Hai modelos por aí, Navarra ten escola, hai máis modelos que desde meniños, desde as idades máis temperás, temos que empezar a educar nas relacións afectivos sexuais, que non pasa nada. Simplemente os vamos a protexer para cando sean maiores. Efectivamente. Bueno, pois con isto eu creo que rematamos a charla, foi un placer. Que gusto. Moitas grazas ás persoas que nos escoitaron. Sí. E nada, e seguiremos pendentes destas charlas pois para poder seguir avanzando. Encantado. Volverei contigo cando me pidas. Sí, ben. Chao. Graciñas.